40,4 millóns nunha pista de atletismo que ninguén pediu e perseguir as baixas laborais da clase traballadora. Quedades, benvides ao repasiño plenal. Moito que contar, así que imos ao lío. Modificación de crédito para a primeira fase de construción da pista de atletismo. A comunidade atlética pedía unha pista homologada de 400 metros. O goberno ignorouna e proxectou unha pista de 200 metros por 1,5 millóns de euros. Pero agarda, que isto non remata aquí. Agora modificaron o proxecto. Xa non é unha pista de 200 metros, é unha recta de 60 metros cunha zona de saltos. Menos instalación, pero máis cara, por uns 4,4 millóns. Resumindo, pediron unha pista de 400 metros. Proxectaron unha de 200 metros por 1,5 millóns. Agora modificaron o proxecto por algo moito máis pequeno, pero que vale case o triple. E inda por riba, corren o risco de perder 834.000 euros dunha subvención da Deputación por non cumprir os prazos. Isto non é improvisación, é incompetencia. Agárrate, porque a maiores o goberno quere pedir un préstamo de 3.374.495 euros, que o propio informe de intervención avisa que o Concello pode estar gastando máis do que pode permitir. Para que é este préstamo? Pois para pagar as obras da nova Escola Infantil Municipal, a fase 3 do Mercatea, a nova Biblioteca Municipal, financiar cunha débeda de 15 anos gastos que na súa meirande parte xa están feitos. Dá moito que pensar de como este goberno está xestionando os cartos públicos neste concello. Moción contra a LGTBI-fobia, aprobada por unanimidade. O 17 de maio é o Día Internacional contra a Homofobia, a Bifobia e a Transfobia. O concello comprométese a ondear a bandeira LGTBIQ+ na fachada cada ano, ademais de formar ao persoal municipal e organizar protocolos nos centros educativos. Rueda propuxo endurecer o control das baixas. Galicia é a segunda comunidade autónoma con menos baixas laborais do Estado e ao mesmo tempo lidera as mortes por accidente laboral. Máis de 3 persoas ao mes non sobreviven a súa xornada laboral e non chegan a casa. O problema non é que a xente finxa estar enferma, sino que a sanidade pública está colapsada. E a solución do PP é culpar a clase traballadora. O goberno local apoia isto. Vergoña! O goberno publicitou 49 vivendas privadas en Pontareas como vivenda asequible, entre comillas, porque os alugueiros están entre 460 euros e 620 euros. Pero mentres, cero vivendas de promoción pública, cero vivendas de emerxencia social e cero axudas para quen non pode co seu aluguer. A vivenda é o maior factor de desigualdade que existe. E aquí síguese mirando para outro lado, porque nin tan sequera gastaron o medio millón de euros que tiñan orzamentado para isto. E ata aquí o repasiño plenal de xuño. Síguenos, comparte e quédate, porque a política local vai contigo, tanto se a mires como se non.